Se acabou a fase regular da Liga CB. O Obradoiro despediu a temporada no Sar coa tranquilidade de ter os deberes feitos. O Barça gañou o partido e os afeccionados celebraron unha temporada moi positiva para o seu equipo. O miudillo xogou por última vez esta temporada no pabellón do Sar. Foi un final de festa para celebrar a permanencia unha temporada máis na Liga CB. Unha temporada de enorme sofrimento polas desgracias en forma de lesións que acompañaron ao plantel ao longo do ano. O Barcelona foi invitado a este peche de campaña. Os blaugranas empezaron o encontro amenazando desde a longa distancia. No primeiro cuarto estiveron a un gran nivel, anotando 6 triplas de 8 intentos. O Obradoiro, pese a perder o cuarto por 13-22, en ningún momento baixou os brazos. Empurrado por unha afición entregada, volveu ao choque un gran segundo cuarto para deixar o resultado descanso nun esperanzador 34-36. Na continuación, os santiagueses chegaron a poñerse por diante, pero pouco a pouco Barça foi impoñendo o seu maior poderío para acabar gañando por 71-76. No Obradoiro, Mickey McConnell con 18 puntos foi o máximo anotador. No Barça, foi Tyre Rice con 16.